bos días, lectores, seguidores e incluso intes da revista Orballo. Voltamos de novo á categoría introspectiva, unha categoría que o que pretende dar a coñecer estes xoves talentos, incluso actores, directores, xente que fai poesía, xente que fai pintura, e ademais, pois artistas, tanto ourensáns como galegos. É unha categoría fundamental para entender Orballo, xa que esta categoría tamén, como incido, como dicía antes, o que pretende dar a coñecer a estes novos talentos da nosa xeografía galega. Ben, en Revista Orballo a poesía xa ten unha relevancia importantísima, é un dos piares da nosa concepción en cuanto a revista cultural. E un deses persoaxes que hoxe nos acompaña é Manuel Jorge Maside Salgado, un poeta de 28 anos, un poeta que xa ten matices literarios moi importantes, un poeta cunha bagaxe literaria fundamental tanto para entender a nosa revista como para entender a poesía e literatura galegas. Hoxe acompáñanos, polo tanto, o poeta ourensán, o poeta da Vela Aurea, Manuel Jorge Maside Salgado, que xa nos acompaña en escena. Pois, como vos dicía, Manuel Jorge Maside Salgado acompáñanos hoxe en Revista Orballo na categoría introspectiva e, como dicía, pois publicou o seu poemario o 16 de abril do 2016. Ese poema era West Dab e se introducía desta maneira: xa só quedamos nós, a xente cabrona que bailo dab, mentras o DJ pincha e o poeta recita. Quería preguntarche, Manu, sobre a influencia literaria que podría ter este poema, xa que me resulta bastante inquedante e se pode parecer mesmo a un pouco os poemas de Mario Santiago Papasquiaro. Ten un pouco de índice de cara a ese tipo de poesía e algo de poesía maldita. Que me podes decir sobre eso? Bueno, Papasquiaro, en min, influiume fundamentalmente, para min, desgraciadamente non é un poeta moi coñecido, pero é un poeta para mí fundamental na historia da lingua castelá, porque ten un estilo persoal. Neste caso, no poema de West Dub, que xa queda moi longe, e penso que melloramos desde entón, ao que hai na influencia do estilo da poesía Dub, que era un estilo que se desenvolveu en Xamaica, que eran poetas que recitaban sobre unha base de Dub, tipo Lee Scratch Perry ou esta xente, non? E eles recitaban. É un estilo que eu sempre quixen practicar, pero que por incapacidade non o puden facer, pero sí que me influiu para escribir este poema, non? Dixen, xerar a imaxe, non, da xente nun local xamaiquino escoitando o poeta mentres o DJ pincha. Esa era a imaxe que quixen. Decía, neste caso, Artur Rimboz, vouche preguntar tamén sobre, porque a parte de recitar é unha parte importante na poesía, non? E incluso para Manuel Xío, cando tuveches a oportunidade de coñecelo, pois lógicamente para ele é fundamental, non? Porén, decía Artur Rimboz que recitar era un pouco de mediocres e que cando ti lías un bo poema, pois xa non necesitabas esa parte de recitar o poema para que ese poema fose de calidade. Que opinas sobre isto? É importante recitar? É importante a figura do rapsoda? Recitar, na miña opinión, recitar é unha forma rápida de chegar a xente, non? Cando ti recitas, o que está en fronte túa, nun bar, nunha sala, onde sexa, escoita a túa voz e, chega o poema. Ora ben, eu recito moi mal, non? Unha cousa que me pasa a mí, entón eu sempre defendín que o verdadeiro estilo debe de ser, a verdadeira forma de chegar á poesía debe ser lendo, non? Porque lendo pos a túa propia voz, a voz que a ti te apetece, pois imaginaste o mundo, non, que se recrea nese poema. Entón aí sí que entón para ti ten un papel fundamental incluso a estrutura do poema. Por exemplo, víamos no teu caso que xa levas incluso, son 10 xa publicacións na revista Orballo, dende 2016, son xa 2 anos de publicacións. Vimos incluso, unha evolución túa como escritor, non? En West Dab, por exemplo, sí que creo que divides o poema en 3 estrofas aproximadamente e faz como versos moi curtos. Porén, despois, incluso en Oración de Patrick Holland, sí que se ve un poeta como de discurso máis elaborado, de verso moito máis longo. Como para ti é importante a estrutura no poema e como o utilizas, non? A ver, o poema que vai salir agora, último, volvo, despois de xa varios poemas escribindo en prosa poética, volvo os versos moi curtos. Eu sempre defendín que o verso curto
é unha forma moi importante de chegar ao lector, porque o verso curto clava imaxes, non, na túa mente, fache plum, plum, plum. No que estaban sendo as miñas últimas publicacións en Orballo, creo que foron 3, que practiquei na prosa poética, pois o que tento é de desenvolver unha historia poetizada, pero unha historia, non? Cun obxectivo. Cando escribo poesía, ben sexa con un verso máis longo, máis curto, ou como nestes casos un verso moi curto, o que pretendo é clavar imaxes na mente da xente, é dicir, que cando ti leas o poema veñanche imaxes á cabeza, non? Eso é o objetivo. Sí, no, e aparte ves moitísima diferencia, no? Repito, entre West Up e a relación de Patrick Holland, de feito, claro, de Patrick Holland chegas a dicir pechado na casa, o angosto comedor, as xanelas a medio pechar, penumbra, a senreira contra o mundo medra, a luz só me faría máis dano. E logo cambias e mudas e sí que tes un obxeto e un fin, porque dices voarei sobre a cidade voando ata conseguir a sociedade, non? É dicir, ata, bueno, reinsertarte de novo na sociedade, non? Entón, agora quería preguntarche que papel xoga para ti é dicir, o mundo interior con respecto ao mundo da vida en sociedade. Cambias como persoa, eres unha persoa distinta contigo mesmo, é dicir, a excepción das relacións sociais? Home, é evidente que na túa casa, un domingo pola tarde que non tens nada que facer, pois tirado no sofá, vendo a tele ou lendo, ou escribindo, ou que sexa, tes unha relación co mundo, non? Ti imaginas o mundo que é afora, non? Un pouco o que se transmite nese poema, en oración de Patrick Holland, non? De como un home recluído na casa, non? Comeza a elucubrar e comeza a pensar. Cando estás fora impera a necesidade de ter relación social, non? Entón, incluso chegamos todos a ter que calarnos cousas, porque sabemos que non se pode dicir todo o que se pensa e que reflexionar está igual. Xenerache ansiedade ter que calar cousas? Xenerache algún tipo de ansiedade ou algún tipo de conflito interior? Me refiro, a sinceridade para min é vital, por exemplo, non? Entón, por exemplo, claro, te xenera algún tipo de ansiedade poñer límites e barreiras a túa conducta? No, depende de como este, é dicir, estou unha persoa que recén acabo de coñecer, pois, teño ansiedade social, non é un problema que teño ansiedade social, non? Pois é meu, xa non é da xente en xeral, é meu, que teño ansiedade social, entón, coñecer a xente nova, pois, non é que me fastidie, pero sí que me provoca un pouco de ansiedade. Se estou coa xente que a miña xente, pois non, aí xa non, nin eu calo, nin eles calan tampouco. Bueno, os poemas son unha forma tamén de chegar a xente que non coñezo. Por exemplo, cando estou vendo que lle dá me gusta nos Facebook, as poemas, son xente que non teño nin idea de ver. E esa xente, ver que esa xente lle gusta o que escribo eu, pois, dende logo é unha satisfacción, non? De dicir, pode chegar e romper esa barreira de diferencias de ideas ou eso, e chegar a ese punto, non? Eu penso que en cada idioma hai un grupo deles, non? Se vamos ao portugués, esta persoa, esta Camões, está un home que me gusta moitísimo, que eu quero reivindicar, pois coñece moi pouco en lingua castelá, que é Alberto Helder, que é tamén considerado o mellor poeta portugués da segunda metade do século XX. Despois en castelán hai outros cuantos, en francés é italiano, alemán, incluso en esloveno supoño que haberá. Entón, eu sí que penso que a xente chegou, hai moita xente que chegou ao concepto de poesía, non? Hai xente maravillosa, máis ou menos coñecida, a mellor algúns coñecidos no seu país ou na súa rexión, pero sí que hai moita xente que chegou ao concepto. Pois que é para ti poesía, entón? Poesía é transmitir... quero dicir, a poesía non ten que ser fermosa, quero dicir, non ten que ser lirios e pasariños ondulantes, non? Poesía eres tú. Poesía pode ser, por exemplo, Rimbaud contando como violaron. Eso é poesía, é unha poesía fermosísima, non é unha historia... non é unha historia bela, non é unha historia bela, Entón, a poesía leva implícito sinceridade ou, como decía a persoa, o poeta é un finxidor? Non, depende de como ti queres facer poesía. Eu penso que a poesía é unha cosa moi personal. Se és un verdadeiro poeta,
tes que ter o teu estilo, tes que contar as cousas a túa maneira. Eso non implica que experimentes con diferentes estilos, non, pero tes que contar as cousas a túa maneira. E a túa maneira pode ser finxindo historias, pode ser sendo sincero, non? A poesía é como ti queres que sexa, como a ti a construas. Quero dicir de feito, eu noto na tua poesía que hai un trasfondo pois moi duro, é dicir, que hai unha parte moi oscura na tua poesía, non? De feito, eso, pois Rimbaud e Lautréamont pois tiñen esa característica. Non así o tiña, bueno, a parte oscura, por exemplo, en Pessoa é moi literal, é dicir, el fala como unha especie de persoa que se sinte aplastada, incluso cando separa moi ben o concepto de enfermidade do concepto de vida, non? É dicir, incluso é consciente da súa enfermidade, ademais, non? Entón, hai como unha especie de halo de luz en Alberto Caeiro, e, por lo tanto, en Pessoa, que non hai, por exemplo, en Álvaro de Campos, que outro dos pseudónimos e demais, que é moito máis xoven, moito máis... É dicir, os poetas deben escribir para xente xoven, ou os poetas deben escribir para todo tipo de público. Porque coincide, claro, Lautréamont e Rimbaud escribían, bueno, pois na súa maioría para xente xoven, pero é unha poesía incluso peligrosa, non? Pero pregúntate igualmente esta cuestión. A poesía ten que chegar a todo o mundo, depende a quen ti queiras que chegue, pero bueno, en principio ten que chegar a calquera persoa, que dicir, mellor unha persoa de 70 anos con cáncer que está a piques de morrer, atopa na poesía algo de paz e axúdalle a aceptar ese tránsito, ou ao contrario, unha persoa de 20 anos que é moi feliz e que pensa que non hai problemas, e chega a poesía e dille, non, pois mira, dalle unha hostia, e dille, hai moita merda no mundo, non? Entón, nese senso, calquera público é objetivo, non? Na redacción do Orballo, tanto eu como David Sabucedo, que somos un pouco os directores de redacción, entre comiñas, pois levamos unha sorpresa moi grata ao ver o poema, ao ler o poema, bueno, a prosa, relato contemporáneo de Tiempo Perdido, non? Eu penso que esta prosa xa pode ser incluso unha forma de escritura que os demais poetas xoves pois poderían incluso utilizar, non? Tanto a forma prosaica de escribir, que dá moito xogo coas palabras, como o contido, non? Ese contido, en ese contido, pois hai unha estrofa importante que dice: las conversaciones son altivas y musicales, para ellos el café es un placer, un buen momento para sacar a relucir sus largos penes de culturetas. Cada habitual que entra se queda mirándose como si fuese un pulpo en un garaje. Soy un outsider, pero lo cierto es que esto es agradable y mi sangre fluye feliz. Un hombre se va y el barman y un habitual rajan de él. Clásico. Esto, é dicir, esta conexión incluso coa figura de Germán Geix, de Lobo Estepario, que últimamente estou sacando bastante porque me gusta esa conexión burguesa e outsider, se ve potentísimamente, se reflexa potentísimamente nesta estrofa, non? Cal é a influencia, entón, polo tanto, é dicir, dese plano un pouco aburguesado da sociedade na túa persoa, cal é, como, e en que forma te sentes cómodo neses planos máis burgueses que de clase obrega? Bueno, eu non vou dicir o nome do barrio, evidentemente, pero bueno, un bar o que eu vou é o que non pego nin con cola, non? Pero é un bar que está tranquilo, eu vou co ordenador e escribo, e cando non tiña internet na casa, agora xa non podo, non? Entón eu estaba tomando algo, un día, pasando o tempo, e observei esta imaxe, non? Que é unha imaxe moi típica dese bar. É dicir, cada vez que vou veo eso. E non sei por qué comecei a escribir no móvil, ademais. Que é complicadísimo. Me gusta escribir no móvil, teño un blog de notas aí con liñas e tal. E a cousa foi esa. Empecé a describir esa situación que en realidade é habitual. É dicir, que se dá en todos os días. Eu non vou todos os días, ni moito menos, vou de vez en cuando. Cada vez que vou, vexo esa situación. E non sei por que ese día vino claramente. Vino moi claramente. E tive sorte. E plasmouse neste texto, neste medio de texto. Non sei se é poema, se é prosa poética, non sei o que. Pero plasmouse neste texto. Eu non pertenzo a ninguna clase, non son obreiro, non son burgués, non son nada. Vivo dos meus pais, tento estudiar e relacionarme con os meus amigos. Pero sí que estou un pouco abraiado cando vou a este bar, onde esa necesidade que ten esa xente de
de pedantería, ¿no? Decía, Sí, como decía esta frase de Rimbaud, potentísima, que utiliza Rimbaud, que en los siglos de Francisco I, sabios y benévolos gigantes recorrían los valles en busca de pedantes, necios y escritores sin talento para mearles sobre las alturas. Es decir, iso me leva un pouco a pedantería esta da sociedade literaria actual ou da sociedade cultureta actual. Ti pensas que existe esa pedantería e, é dicir, habría que eliminar esa pedantería ou que hai que facer con eses casos de... A pedantería tamén provoca vos poemas. A pedantería eu non me haría, non vou facer porque o mellor se me botan en riba, pero eu non me haría a varios poetas que son moi coñecidos, que son moi pedantes. Porén, sí que escribiron moi boas poesías a partir desa pedantería cultural, é dicir, a partir dese eu son a hostia, eu escribo de maravilla, e falo dos lirios, e falo do ceo estrelado, non digo nada máis, pero fixeron... Pero que te parece máis sincero, a pedantería ou eses sabios e benévolos gigantes? Home, evidentemente... É dicir, mesmo decía Nietzsche, non? É dicir, eu camiño vendo para baixo porque vos estou vendo dende arriba. É dicir, a humildade ten un punto na poesía importante. Os alter egos son importantes, lóxicamente, pero cecais, a forma de comportarse en sociedade non ten por que ser desa maneira. Eso está en todo, eu penso que a pedantería topase moitas veces en xentes que non saben, é dicir, que poñen límites á súa forma de ser, porque se non se limitaran, é dicir, aí o teatro cumple un papel primordial. E isto falaba con Fernando da Costa noutra introspectiva, non? É dicir, é unha persoa que é moi culta, é dicir, ahora mesmo é un referente no teatro galego, ou a figura máis importante, cecais, do teatro galego, que escribiu obras importantísimas, como a de Orwell, a de 1984, como O mundo feliz de Huxley e demais, por iso falaba con el do mundo distópico e demais, pero despois obras de Shakespeare, é dicir, dos autores clásicos, ou, vamos a ver, La muerte accidental dun anarquista, é dicir, hai unha serie de obras aí potentísimas que, cando falas con el, pois ves unha persoa pois verdadeiramente humilde e cercana, non? E unha figura, é dicir, é unha persoa moi sabia, entón, polo tanto, isto me parece moi interesante, é dicir, a forma de relación, sendo un poeta, ou polo menos mostrándote como un poeta, debería ser pedante ou non? Ou incluso, mesmo, por que non crear inimigos? Por que non facer deses hérmolos poéticos un inimigo, crear unha especie de nova poesía? Porque a poesía moitas veces incluso consiste en rachar o anterior. Nós, por exemplo, ahora, pois podemos decir, pois a revista Luces está desfasada, agora a revista Orballo o futuro, entre comillas, é unha coña total, pero digo que, decir, por que non rachar un pouco con eses estereotipos de pedantería intelectual e crear unha nova visión? Falábamos antes, fora de cámara, por exemplo, eu penso, que salvo excepcións, dende o resurdimento, como salía, a todo agora o lingua galega en poesía, non? Porque, por exemplo, na novela deronse autores maravillosos que innovaron, que fixeron cosas magníficas. Eu chego a dicir, e direi no sempre, que se as Morga fora en castelán sería unha novela universal, pero como foi en galego non a recoñece ninguén. Pero na poesía eu teño a sensación, sobre todo se leo a xente de agora, xa vexo que por fin estás rompendo, e vese moito na xente que escribe en Orballo, xente nova que ten unhas formas diferentes de falar, cousas moi boas. Pero os autores canónicos levan escribindo igual no século XIX, non? O sea, variando o estilo verbal, que decir, porque falase diferente, pero os estilo falando. Entón eu só vexo a dúas figuras rompentes, que son unha de Celso Emilio Ferreiro, que introduce a poesía política, pero, por exemplo, Curros Enríquez xa facía poesía política, pero disfrazada, non? Pero Celso Emilio Ferreiro mete a poesía política que estaba falando antes de Emilio Baraja, non? Por exemplo, pues igual, non? Sobre Galicia, sobre o fascismo e tal. No, de feito, ten moita conexión Celso Emilio con revolucionarios argentinos, non? Mesmo coa política, argentina e latinoamericana en xeral, mesmo cos sandinistas, bueno, hai unha conexión interesante. El, si, dá esa imaxe. E logo, eu coñecendo tarde Lois Pereiro, coñecendo moi tarde, increíblemente, non? Pero lido e relido moitas veces. Lois Pereiro é o verdadeiro vanguardista da lingua galega, non? Todas esas vanguardas que se dan a comezo do século XX en outras linguas, en francés, en castelán, en alemán, o que sexa, dadaísmo,
creacionismo, todas estas cousas, en Galicia non se dan. Manuel Antonio practica un pouco de creacionismo, despois está Luis Amado Carballo, Burza Brei, fan ilozoísmo, que é unha cousa un pouco galega, vanguarda galega, ou neotrabuderismo, que a mí personalmente non me parece. Facía Burza Brei e Cunqueiro, que a mí personalmente pues, non me traen en absoluto. E de repente chega Pereiro nos anos 80 e 90 e fai unha cousa totalmente brutal, totalmente innovadora. Sen dúbidas. É o verdadeiro vanguardista. E ele si que rompe co que hai detrás, non? Ele si que... Mesmo, a mí parece moi interesante en Pereiro a concepción amorosa que ten, non? É dicir, como si que hai unha figura trascendente femenina na súa vida, dende moi xovenciño, e que comparte esa vida ata o final. Que iso pode incluso cos poetas malditos estar en contraposición, porque era xente un pouco máis, pois botada cara adiante, cara un aspecto amoroso e demais, e non se mantiña cunha muller. A muller forma parte da poesía, lóxicamente, e eu eso penso que os poetas agora non o teñen moi en conta, e de xeito, pois na toda poesía, de vez en cando, aparecen pequenos matices referíndote a unha muller, e quería falar un pouco deste poema Dandy, que me parece brutal, de Lois Pereiro, e despois facerche unha pregunta. Simplemente unha estrofa. Convírtome no medo, no asesino, e mentres pasa un anxe pase, todos quixeran ver despois da orxía se o que levo guardado é un pensamento enfiado en agullas de ironía. É dicir, aquí o poema chamase Dandy, ¿no? Esa figura un pouco de Don Juan, entre comillas, sí. Salvando distancias, lóxicamente, con Lois Pereiro moito máis potente, se ve como unha persoa que necesita seducir, pero ao fin e ao cabo, pois sí que ten ese pensamento, esa reviravolta maior, non? Como influe a muller na tua poesía? Primeiro dicir que, como sempre, un poema magnífico de Pereiro. Dicilo porque, é que dicir, Pereiro se lle dedicou o Día das Letras Galegas foi moi pouco, e ata ese día era un poeta descoñecido, que era un pouco de culto, non? Referíndose a poeta de culto, como se refire últimamente a poetas que son moi boas e coñecen a xente metida no negocio, pero que non trascenden na sociedade, non? Entón, eu quero dende aquí, pois, defender a imaxe a figura de Lois Pereiro. Como influe a muller no meu poema, na miña poesía? Pois, hai mulleres moi importantes na miña poesía, que non ten por que haber un rato amoroso, que de ser a miña parella, non pode ser a miña nai, pode ser a miña avoa, pode ser unha amiga a que lle teño moito cariño. E despois tamén hai, por suposto, un componente, vamos a falar, sexual, non? O de amor sexual, non? Sempre digo, non, que hai moitos tipos de amores, hai amor sexual, amor fraternal, amor familiar, non? Pois hai un componente de amor sexual que se lle adicas ás mulleres que están contigo, e que te influen, que te fan escribir, ao fin e ao cabo. De todas formas, eu non lle prefiro facelo dunha forma con soslayo, non? Que dicir, non facer poemas de amor directamente. E se os fagos quedan para min e para a persoa que eu adico, non trascenden a xente. Pero quero facelo de forma sutil, deixar un verso, un par de versos, quizá estes versos así mesturados co poema, e facer referencia a ese amor sexual, non? Pois, eu penso que ata aquí estuvo ben a conversación, non te quería cortar desta maneira, porque senón non temos tempo para moito máis. E agradecerte de verdade que estiveras hoxe con nós aquí en Introspectiva, nesta categoría de Revista Orballo, que podes seguir na revistaorballo.com. E nada, pois esperemos que sigas publicando en Revista Orballo e que as editoriais que se empecen a mover, porque aquí hai unha figura moi importante a nivel galego, penso que das máis importantes da poesía xoven en galego, e moita sorte no teu camiño. De verdade, pois encantado de terte aquí hoxe, e nada, pois nos despedimos de Revista Orballo, repito, podedenos seguir en revistaorballo.com, e me vou a despedir hoxe cun poema tamén, xa de paso, de Lois Pereiro, que estamos aquí reivindicando esa figura como un antes e un despois na poesía galega. Este poema titúlase Nada e dice: cun saúdo o corpo, a terra, a nada, deronlle terra estrana, a frol maldita da súa peor imaxe, o seu cadáver en plena posesión do seu futuro, adobiñouse na súa pel o alento envolto en seda dun amante,
presente na súa ausencia, as mans xeadas, o perfumo mortal, e outra vez nada. E con nada de Lois Pereiro despedímonos, e un saúdo lectores, ointes e demais seguidores de Revista Orballo e revistaorballo.com.